as cousas eu vejo por ti. No mundo en como solían estar, e vejo as xentes partir de facer, ben que solían tal tempo nos ver. Santiago, 3 de febreiro de 1937. Mi estimadísima esposa Encarnación, por última vez de mi vida te dedico esta carta llena de lágrimas y suspiros, pensando no en la muerte, sino en ti, en nuestra madre y en nuestros amadísimos hijos, que es lo que más uno quiere en esta vida. Pues, estimadísima esposa, no te olvides de mis consejos y de quienes han sido mis asesinos, los que me sacan la vida en lo mejor. Reunímonos hoxe para render homenaxe a persoas boirenses fusiladas pola represión franquista. Persoas ás que lle roubaron a vida por defender a ideas de liberdade, de igualdade e de justicia social, ou simplemente por serem consideradas incómodas. Foron vítimas dunha violencia planificada e durante demasiado tempo tamén vítimas do esquecemento imposto. Canto a las madres de los milicianos muertos. No han muerto, están en medio de la pólvora, de pie, como mechas ardiendo. Sus sombras puras se han unido en la pradera del color de cobre, como una cortina de viento blindado, como una barrera de color de furia. Desde a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, levamos anos traballando para recuperar nomes, historias, documentos e lugares, pero sobre todo para recuperar dignidade. A memoria histórica non busca reabrir feridas, busca pecharlas con verdade, con recoñecemento e con xusticia. Hoxe, neste cemiterio de Boisaca, reunímonos para devolverlle o nome, a voz e a dignidade ás persoas de Boiro que foron asesinadas pola represión franquista. Foron homes novos, con vidas truncadas, con familias, traballos e soños que nunca puideron cumplir. Decimos os seus nomes para que non volvan ao silencio, para que permanezcan na memoria colectiva e para que a súa ausencia sexa tamén presencia. O relato memorial sobre o pasado do 36, o relato que de alguna maneira se convertiu en hexemónico, é un relato de vítimas sen perpetradores, sen verdugos. E niso sí que ten unha gran responsabilidade o mundo xudicial. Falo en termos xerais porque existiu un bloqueo absoluto e existe un bloqueo absoluto para que esas persoas puideran ser procesadas ou encausadas. Un bloqueo motivado polo xeito en que os propios verdugos e os perpetradores manexaron o relato e a historia do que pasou e quixeron convencernos de que a violencia non foi unha violencia de parte, sino que foi unha violencia de todos. Esa idea de que todos fomos culpables, non? Aquí non houbo guerra, aquí houbo como lle chamamos, un genocidio, unha organización criminal para acabar coa xente. A ruta que imos facer a continuación sae do Pazo de Goiáns, pasea todo por Goiáns, pasando pola ponte, que no seu momento intentaron derribar os golpistas, vai á fonte de Ponte de Goiáns, onde asesinaron un home no seu momento, Gran Leche da Memoria é un monumento vivo. Trátase dunha pedra con 5 columnas nas cales cada ano se grava o nome dunha nova persoa represaliada en Boiro o Día da Galiza Mártir. Nel aparecen o nome das persoas e como contextualización, uns cuantos anos despois, naceu a Praza da Memoria para así poder ver un pouco de información sobre cada un destas persoas e que estuvera contextualizado. Este é un acto de lembranza, pero tamén
de recoñecemento, xa que hoxe somos o que somos como pobo e gracias a quen nos precedeu. A estes homes que loitaron polos nosos dereitos que hoxe uns poucos queren arrebatarnos e nos queren ver retroceder como sociedade. Por desgracia, moitas familias, como é a miña, non fomos capaces aínda de localizar a meu tío. Sabemos que está aquí en Boisaca, pero non fomos capaces de localizalo e, polo tanto, non fomos capaces de enterralo coa súa familia e facerlle unha homenaxe familiar e telo donde cada ano poder visitalo. Por favor, non deixedes vos e as xeracións que veñen detrás que sigan existindo lousas de silencio, que sigamos eliminando esas lousas e visibilizando todo o que pasou, porque só así pode haber xustiza, pode haber verdade e pode haber reparación. Fusilados o 23 de febreiro de 1937. Rodrigo Álvarez Gantes, mestre en Escarabote, 28 anos. Braulio Castro Gallardo, Goiáns, 25 anos, Albanel e Labrego. Ramón Lojo Agrelo, Breiro, 32 anos, mariñeiro. José Maceiras Vilasó, Escarabote, 21 anos, mariñeiro. Santiago Miranda Lago, Escarabote, 31 anos, mariñeiro. Juan Outeiral Outeiral, Cima de Vila, 41 anos, transportista. Juan Bautista Torrado Ribadulla, Brión, 20 anos, Labrego. Fusilado o 11 de outubro de 1937. Gerardo Piñeiro Piñeiro, Cespón, 20 anos, mariñeiro e labrego. Que os seus nomes queden gravados na nosa memoria. Que este lugar sexa, dende hoxe, un espazo de lembranza, xustiza e dignidade.